Madre mía. Si, mirade como ten a pel Mercedes, a avoa da nosa colaboradora María Martínez, que ten 91 anos e leva dende hai unha semana cun herpes zóster. María, como está sendo isto? Sí, vamos dar a volta á boina. Mira, Pati. Mercedes, ven por aquí para que che vesan na casa, a ver. Mira como está. Pois mira, leva unha semana e pico co herpes. Empezou así como con un sarpullido que lle empezou a picar, pero pensamos que era o mellor unha reacción alérxica ou así, e xa levamos ao médico, outro día xa reventou de todo, pero cunhas bochas como se fora que lle caera aceite. Entonces xa nos dixo, un herpes zóster, está habendo moitos casos. E xa nos deron limpialo con betadine 2 veces ao día, 3 pastillas ao día, tomar 3 veces pastillas ao día, e unha crema para untar. E dixo, non este moi latoso, moi doloroso, ten moita suerte se aguanta sin rascarse, porque senón reventa isto en carne viva. Bueno, os primeiros días estuvo así máis pachuchiña, tuvo que eu pa casa bañada un charco de agua, tuvo que cambiarse de riba a baixo, porque debía ter fiebres, tiña un malestar, case non comiu nada, bueno, tuvo os días pachuchiña. Pero agora xa leva uns días ao repetirlle as pastillas que volvemos o lunes, levou na miña nai, e agora xa vai mellor, xa se encontra mellor. Voulle preguntar a ela, a ver, Mercedes, como estás? Olo vou indo mellor, ó. Sí. Se non me volvo a rebentar que me doia moito, vou indo mellor. Pero levas así unha semaniña, doeche moito. Sí, unha semana. Doeche moito ou non? Moito. Claro, visualmente, non sei se pica ou non, pero é incrible a imaxe. Non me picou nada. Non che picou? Non me picou, tampouco non me molesta, non me pica nada. Xa me dixe a médica, a suerte túa se non che pica. Se che pica, te refaste que non aguantas. Pero é a primeira vez que o tes, É a Mercedes. primeira vez que me cotou. Non sabía que era. Pero outro día cando foche ao médico que lle dixeches que tiñas medo de morrer, verdad? Iso sí, lle dixen. Pensabas por un momento que ias morrer ou Se que? eu mírame ben que non é morro, que eu non cotou. Claro, porque eu imagino o susto que levaches, non? A ver, Hombre, como foi? como foi tanta cousa desde que caiu o lombo e se me sigue correndo. Claro. Pode que lle se va a morrer. E sobre todo é importante dicir isto para a xente que está na casa porque hai moita xente que está sufrindo isto cada vez máis. Claro. Sí, xa nos dixo a doutora, e ademais dixonos tamén unha clienta que é internista, cando veo ao hospital e lle comentei o caso da abuela, díxome, estamos tendo un brote, María, no hospital con moitísimos casos. Agora estás vacunando a xente porque hai moitos casos de herpes zóster, veciños, xa moita xente, están vacunando xa moita xente. Pois moito cuidado con este herpes zóster, sabedes como está Mercedes e cada vez hai máis xente así en Galicia. Ai, Dios mío, un biquiño moi grande para Mercedes, para María, que doe ver a imaxe de como está aí Mercedes. E, ademais, este tema parecíame importante tratalo, Héctor, porque estamos falando dunha infección que pode afectar a metade da poboación galega de 85 anos para arriba, non? Pois sí, ao final é unha infección que non é algo tampouco que se colla contaxiado, non é que se contaxe como a gripe, non, senón que ao final é algo que prácticamente todos os adultos levamos dentro e que chegado a unha idade pode reactivarse en calqueira momento. E como vemos, a partir de canto máis anos vamos cumplindo, máis posibilidades de que se reactive. Como decías, a partir dos 85, ata o 50% da poboación temos esas posibilidades de que se reactive a parte boa que contaremos despois e que temos como frenalo e como previlo. Pero que é o herpes zóster? Pois mira, é un primo desto famoso herpes do labio que todo o mundo coñece. Bueno, pois sería un curmán del. Neste caso, o herpes zóster, digamos que é unha especie de evolución da varicela. Nós, cando somos pequenos, temos a varicela, ata o 90% dos adultos tivemos varicela en algún momento da nosa infancia. Que ocorre? Que ti, cando eres pequeno, tes varicela, vale? Pasas os síntomas, pero o virus da varicela queda latente, escondido aí agochadiño, nos ganglios dorsais. Temos por aquí a espalda un pouco para que se vexa. Nos ganglios dorsais queda aí agochadiño ese virus da varicela, ata que un día decide reactivarse. E por qué? Pode reactivarse pois cando tes 20 anos, cando tes 60 ou cando tes 80. Por que? Pois aproveita unha baixada de defensas, aproveita que tes outras enfermidades que che fan estar un pouquiño máis débil. O que contábamos antes de que en vacacións un se pon enfermo, pois unha das enfermidades que se pode reactivar pode ser este herpes zóster, que está aí agochadiño, latente, ata que chega un momento no que di, estou aquí. E que síntomas dá? Porque dicía aí Mercedes, foi como de súpeto
plas, toda esta erupción. Totalmente, empeza tal cual así, de repente un día pola mañá levántaste e tes ás veces unha dor na espalda e dis, ai, dormín mal ou puxeme nunha mala postura, esta dor, ás veces picor, como veíamos aí tamén, e sempre empeza na espalda, aí vai empezar sempre a altura máis ou menos do centro da espalda da columna vertebral, empeza ese dor, ese picor. E facendo unha forma moi curiosa, non? Porque esta enfermidade chamaselle tamén a culebra, non? E chámaselle a culebra porque ten un pouco como forma de culebra, é dicir, empeza na espalda, empeza na parte de detrás, temos aquí este boneco para ilustralo, empezaría na parte de atrás, un pouquiño no medio, e se vai extendendo cara a un lateral, que pode ser o lado esquerdo ou o lado dereito. E se vai extendendo, e como veíamos aí na abuela de María, se vai extendendo mesmo hasta chegar á parte de diante, se non o conseguimos frenar antes. Pero sempre vai empezar no centro da espalda e se vai extendendo, porque aí na espalda, no medio da columna, é onde están eses ganglios, agochadiño ese virus, e de repente pois empezas con esa dor que parece tal cual como se che pegaron unha corrente eléctrica, parece que che dan unha descarga aí na espalda, non? E que miraste no espello e xa empezas a ver unhos graniños, que empeza eso como unha especie de graniños xuntiños pequenos que se van extendendo, aparte de estar a pele envermellecida tamén. Ese é o síntoma, non, digamos, máis significativo desta enfermidade. Entón entendo que será fácil, non, de diagnosticar ou non? Sí, unha vez que imos ao médico, por eso non temos que retrasar o diagnóstico, porque cando antes retrásase ás veces? Retrásase demasiadas veces. Por qué? Porque, bueno, pues teño aí unha dor na espalda, salirme unhos graniños, así como con forma horizontal, que se van hacia un poño hacia adiante. Bueno, unhos graniños, picoume calquera cousa, non? Que se senta a pensar. Algo que me picou aí, non lle dou importancia, tomo un ibuprofeno na casa e vou tirando. Pero aí, precisamente onde está o horror... Que ademais estamos vendo esa imaxe, non, de Mercedes, da Agua de María, claro, que entendo que ese proído que se converte nesas ampolas teñen que ser dolorosísimas, non? Totalmente. A dor non é continua, senón que a dor vai un pouco como a latigazos, non? Como se che deran aí de repente ese latigazo na espalda que vai doendo. Pero se temos ese dor na espalda e dentro do centro da espalda empezan eses graniños, esa pele envermellecida, imos a consultalo porque moi probablemente sexa herpes zóster, non hai que deixar que evolucione porque logo esas feridas, como vemos aí no caso, as ampolas se acaban rompendo, acaban quedando en carne viva, vais estendendo tamén cara adiante e esténdese rapidamente dun día para outro. É contagioso, Héctor, porque pode pensar alguén, se toco eses abscesos, esas feridas, contaxia? Pode contaxiar o liquidiño que está aí dentro das ampolas. Dentro das ampolas hai un liquidiño, pero contaxia por contacto. Por estar falando con esa persoa non ocorre nada. Pero sí que se lle tocamos ali cos dedos nas feridiñas, nesas ampolas, sí que poderíamos acabar contaxiándonos. Pero bueno, contaxiámonos de algo que nós xa probablemente temos, porque é dese virus do herpes, que vai o virus, unha evolución do virus da varicela que tivemos cando éramos pequenos. E que ten máis risco de que se manifeste, non, esa enfermidade latente? Homes, mulleres ou da igual? Dá exactamente igual, ou seja, realmente non é algo que a incidencia non varía moito de homes a mulleres, simplemente empeza, xa che digo, con estes graniños, con esa dor, e o que sí, hai que ir canto antes a diagnosticalo para empezar o tratamento, que serían, basicamente, pastillas, unhas pastillas antirretrovirais que van tratar de frenar esa evolución do herpes, e logo unhas cremas tamén para botar nesas ampoliñas para tratar de secalas e que caigan e que desapareza canto antes. Agora me falas do tratamento, pero pode deixar secuelas o herpes zóster? Pode deixar secuelas e por eso precisamente insistimos tanto na vacina contra herpes que logo imos contar. Por qué? Porque as secuelas que pode chegar poden ser desde unha neuralgia posherpética, é dicir, esa dor da que estamos falando que é tan característica do herpes, queda, é dicir, que secan as lesións, secan as feridas, desaparece a parte visible, pero queda durante un ano, 2 ou 3, esa dor, eses latigazos, esa dor nas costas, e permanece durante moito tempo nesa neuralgia posherpética. E que máis? Se complica, pode chegar mesmo a ter unha cegueira, por exemplo, unha sordeira. É menos habitual. Que é o máis habitual tamén? O infarto e o ictus. Ollo, porque cando temos un herpes zóster, esa culebrilla que se manifestou, no ano seguinte temos ata un 50% máis de posibilidades de sufrir un ictus ou un infarto. Por eso é tan importante previlo e que non se reactive ese herpes para evitar ese risco aumentado de ictus e de infarto. É dicir, podemos sufrir varias veces un episodio así ao longo da vida? Sí, podemos subilo, xa che digo, de pequenos temos esa varicela, o queda latente ese virus nas nosas costas, e en calqueira momento da nosa vida pode reactivarse unha, dúas, tres veces. O habitual é que só se reactive unha vez, pero non ten por qué poder reactivarse varias veces. Vale, dixeches a palabra máxica hai un instante, vacina. Hai vacina para non sufrir
esta enfermidade? Temos unha vacina para evitar que se reactive este herpes. Ben. Mira que cando se reactiva, xa ves as secuelas que deixa ou as lesións que deixa na pel, esa dor, pero xa non só eso, senón todo o que pode ocorrer, o risco de ictus, risco de infarto, risco de neuralgia posherpética, e como podemos evitar que se reactive este herpes que prácticamente o 90% da poboación temos nas costas? Cunha vacina. Que ben, que maravilla. Que temos por aquí sería coller simplemente ir ao centro de saúde, poñer unha vacina, son 2 dosis, a partir dos 65 anos, calqueira galego, calqueira galega pode ir ao centro de saúde e solicitar esta vacina contra o herpes. É moi recomendable que a poñan todos os galegos, xa che digo, a partir dos 65 anos, 65. Está disponible no centro de saúde, 2 dosis, estamos evitando que se reactive este herpes zóster que pode causar problemas de saúde a larga. É unha vacina que cubre a Seguridade Social? Sí, totalmente. Que igual que poñes a vacina do gripe ou a vacina do COVID, ti vas ali ao centro de saúde, pides cita, sempre pedindo cita, vas ao centro de saúde e dis, oi, que quero poñer esta vacina do herpes, ou non sei se a teño posta ou non, porque ás veces poñennos tantas que xa perdemos a conta, simplemente consultar. Eu puxen a vacina do herpes? Pois xa che dixen, pois sí, pois xa puxeches, pois aínda non. Pois debemos sempre vacinarnos para evitar que se reactive esas lesións da espalda, pero sobre todo esas consecuencias que pode ter. E se estás vacinado, podes sufrir o herpes zóster aínda así? Claro, unha vez que poñemos esta vacina, o que vamos facer é moi eficaz e vaise frenar, digamos, ese herpes e xa non se vai a reactivar. Unha vez que está posta, sabemos, polo que é unha vacina relativamente recente, pero sabemos que nos seguintes 10, 15, 20 anos digamos, o herpes estaría frenado, non se reactivaría, entón estamos evitando o ter esta reactivación, especialmente a partir dos 65 anos, que é cando máis problemas pode causar. Pois fagan caso, como sempre, o noso Héctor Castiñeira e vayan a preguntar ao seu médico de cabeceira por esa vacina. Grazas sempre, querido Un placer, Héctor. como sempre.